un dos problemas que temos medioambientalmente a día de hoxe en Europa, evidentemente, é a alta produción de textil e o consumo indiscriminado del. O que produce isto, por un lado, é a cantidad de residuo físico, textil, da roupa, que hai que recuperar todos esos tecidos, porque, ao final, é a liña de produción. Conseguimos así disminuir a pegada destes residuos, pero ten outra cara, que como consigues esos tecidos? Canta auga necesítase para esos tecidos? Canto consumo de reactivos, tintes, necesítase para conseguir esos tecidos? Eso, en términos de cantidade, é brutal. Para tenxir ou tinguir un pantalón vaqueiro necesítanse miles de litros de auga. É un consumo moi grande. Outra das partes dos proxectos que estamos a facer dende o 2018, é tamén recuperar esa auga e poder reutilizarla. Conseguir recuperar os tecidos por un lado e a auga de tratamento por outro, para poder facer un pouco máis a economía circular do residuo textil.